que se chama columna de densidades, como mel, baile, aceite e auga. Primeiro empezamos con mel. Despois co baile. Despois ca auga. E despois co aceite. Xa está aí. Hoxe imos facer un experimento de columna de densidade con mel, baile, ou como chamedes, aceite e auga. Primeiro empezamos pola mel. Y ya está. Vamos a hacer un experimento de columna de densidades, mezclando as diferentes densidades da auga, aceite, xabón líquido e mel. Primeiro vai a mel. Logo xabón. Despois